O presidente da Xunta de Galicia participou hoxe nunha nova reunión co Comité Clínico de Expertos Sanitarios. Tralo encontro, Alberto Núñez Feijóo anunciou a decisión de estender ao Concello de Pontevedra as restricións de aforos, unhas medidas que xa estaban implantadas en municipios como de Santiago ou Ourense. Ademais de establecer o uso obrigatorio de máscaras nos gimnasios de toda Galicia, Sanidade reduce a 75% a capacidade das terrazas no municipio pontevedrés. Por outra banda, as xuntanzas, tanto privadas como na vía pública, quedan limitadas a 10 persoas. Ademais, a capacidade dos establecementos comerciais, tanto de restauración como de hostalería, queda limitada ao 50%, algo que tamén se estende ás bibliotecas, academias, autoescolas e centros privados de ensino non regrado. O consumo en barra queda tamén completamente prohibido. Por último, redúcense os aforos en celebracións, velorios e lugares de culto e pechan os centros de día e residencias. Todas estas medidas foron tomadas polo incremento de contaxios rexistrado nas últimas semanas. Así e todo, o Sergas segue sen ofrecer os datos de casos activos por concellos e aínda non aclarou se estas restricións afectarán ao inicio do curso escolar.